Ola, son Xosé Abad. Non logramos, non nos deixaron chegar a Rafah, pero chegamos moito máis longe. Ola, Xoán López, até agora estaba en breve de fame, a deixo inmediatamente porque unha das cousas que estaban marcadas era seguir a disciplina. Acabouse todo acto en Exito, por tanto, volvemos para casa e volvemos moi orgullosos. Amaia Pérez Izaguirre Urquizu de Vigo, foi para min un placer, ante todo e sobre todo, coñecer a estes bravos que me están acompañando nesta heroica misión. Eu tamén super orgullosa do traballo realizado, aínda que non conseguíramos o noso obxectivo. Espero que a visibilización que producen estes vídeos anime a xente a tomar posición contra o xenocidio. Son Ignacio Garanza, simplemente teño que decir que síntome moi privilexiado de poder estar aquí, de poder participar nesta marcha que finalizou un éxito relativo, pero sí con algúns objetivos cumpridos, como foron romper o cerco mediático, e que romper este bloqueo mediático, e que todo o mundo o pudera de alguna maneira ver realmente que o que está sucedendo nese homicidio, que non deixan pasar a axuda humanitaria, que non deixa pasar medicación, que non deixa pasar alimentos, e lamentamos tamén que isto poda quedar oculto por unha guerra que se está asestando de novo con elementos da OTAN, con elementos de Israel que están atacando duramente, e as respostas dirán que esta escalada pode ser terrible e ocultar realmente o que está sucedendo en Gaza, que non é así, que realmente as voces da cidadanía, as voces populares rebenten en todos os estados, en todas as cidades, e que obriguen aos gobernos a romper as relacións con Israel e as relacións económicas e diplomáticas, e que esta marcha sirva tamén para eso. Son Manuel Vázquez, acompañei este movemento cidadá, altruista, voluntario, apartidista, para defender o direito máis importante, e todos os direitos, que é a vida, e é contra as injusticias, merece a pena chegar a calquera parte. Dou as gracias aos meus compañeiros e agradezco a colaboración e o ánimo da xente que quere a paz e a xusticia.